Para min, gañar o certame de poesía Florencio Delgado supuxo a oportunidade de crear un nexo ou un vínculo co autor. Puiden descubrir unha profunda admiración cara a él, en concreto en dúas liñas temáticas da súa obra, que sería, por un lado, a exaltación e defensa da vida rural, da viticultura tradicional, que está bastante ligado ao meu texto gañador, da Memoria do Mencía. En concreto, Florencio tamén ten un poema adicado a Dona Mencía e Don Godello. Do mesmo modo, tamén creo que un punto moi importante da súa obra, a defensa da lingua nai. De feito, como dato salientable, que sempre levo na memoria, está unha entrevista que realizou nos anos 80 en Guadalaxara, cando estaba exiliado, na que fala de que el, cando regresaba a Valdeorras, prefería falar cos galegos. A figura dos galegos, para el, eran os labregos, viticultores, as clases máis baixas do pobo, porque estas clases falaban galego. E el, que era de clase alta, prefería non relacionarse con ese tipo de xente porque esquecían as súas raizames e falaban castelán. Era como unha rebeldía, unha forma de reivindicar os seus principios sobre a lingua. Creo que todos deberíamos ser un pouco Florencio nese sentido, en especial a xente da miña xeración ou xeracións vindeiras, e tamén reivindicar un pouco de onde vimos e que somos, que ao final é a nosa lingua. Ten dentro da súa obra Cantarenas do Castrapo uns versos que eu sempre levo no peto, que serían: Santa Mariña milagreira, que dos ouvidos tes garda, enxordas nosas orellas, para non ouvires esas falas.